nenos estaban xogando no monte, cae enriba da praia de mar. E toparon unhas pedras cuns debuxos. Nós non lle demos maior importancia, pero dixeronlle ao mestre. E este púxose en contacto cun amigo investigador seu e resulta que son petroglifos, gravados da prehistoria. E agora van nos quitar as nosas terras. Pois que problema teñen vostedes? Trátase de gravados rupestres de gran importancia, algún deles únicos en Galicia, que nos servirán para estudar o noso pasado e serán un legado para os nosos fillos. Están moi ben conservados. Sí, sí, pero por culpa desas rochas non podemos edificar nin traballar as nosas terras. En primeira liña de praia, a cantidade de desados que poderíamos hacer. Tranquilos, tranquilos, trataremos de chegar a un acordo. Algún día virás entre todas partes a estudar e visitar este gran descubrimento. Todo sea por la cultura e por los nosos netos! Hai tres grandes conxuntos: a Pedra do Laberinto, a Pedra dos Campiños e a Laxe dos Mouros, tamén chamada a Pedra da Moura Encantada. Uns din que eran cartas astrais, representacións do universo. Outros din que ten relación co mito de Teseo Minotauro de Creta. Atopáronse de usos similares no norte de Europa. Pénsase que proveñen do mesmo povo e que eran navegantes e colonizadores. Pero a teoría como é fundamento é a que trata dun personaxe mitolóxico, unha moura encantada, que se transforma en serpe e é que desencantara. Como non tiñan libros nin internet, deixaron as súas historias escritas na pedra. Estes petroglifos son como o YouTube ou o Netflix do pasado. Visitad o Museo de Pontevedra. Está cheo de tesouros.